Quixéramos, en nome da executiva entrante de agora mesmo, agradecer e a compañeira Margarida Corral e ao compañero Fran Cartelle, que, como sabedes, deixan temporalmente a executiva en atención ao cumplimento do mandato estatutario de non estar máis de 12 anos na executiva, e queríamos facerlle un pequeno recoñecimento que en absoluto compensa a entrega e o traballo realizado durante estes anos, nin tampouco significa nada máis que ese agradecimento polo traballo realizado. Aplausos.